selo. Mire, página 12, informe FOESA. Vou ler tamén, sei ler, señor Feijóo. Mire, produciuse un incremento da desigualdade en Galicia do 14,4%, unha evolución máis negativa que para o conxunto do Estado. Suma e sigue. Señor Feijóo, lea tamén os parágrafos que fala como se incrementa o prezo de vivenda no noso país en diferencia á media estatal. Ou fale, por exemplo, de como os fogares non chegan a final de mes, como dio o informe FOESA, ou como, por exemplo, nos di que hai persoas nese país das néboas de Montepío no que non poden ter dereito a ocio nin a cultura. Ese son os datos que non quere ler vostede do informe FOESA. E mire, señor Feijóo, amosa non coñecer en que país vive. Acaba de afirmar nesta Cámara que o prezo da electricidade baixa, señor Feijóo. Mire, non solamente non baixa, senón que debe de baixar en Montepío, porque sube de maneira exponencial. E non solamente eso, señor Feijóo, e que tamén nos dimos datos que en Galicia temos 100.000 persoas que teñen problemas de pobreza enerxética, aos que vostedes, as súas políticas consisten en darles unha esmola de 45 euros para ese bono enerxético cada 6 meses, señor Feijóo. Vostede pode vivir con 45 euros en enerxía cada 6 meses, señor Feijóo. Coido que radicalmente non, señor Feijóo. Por tanto, dígame, os 426 euros son pobres ou non? E tamén, señor Feijóo, mire, non minta sobre a realidade que temos e responda o que vai facer no noso país. Hai un informe que ten guardado nunha gaveta, señora de Traballo e Malestar, efectivamente, que nos está a decir que hai 18.000 persoas con problemas de pobreza, con fogares e nenos pobres, señor Feijóo. Por que non fai públicos informes, señor Feijóo? Que medidas vai adoptar? E remato xa, señor Feijóo. Hai un autor clásico, que supoño teñen que coñecer, que se chamaba Rousseau, que cando teorizou aquilo do contrato social dicía que había dous formas de gobernar. Unha empregada moi ben polo Partido Popular e por vostede, a través do medo, e outra a través da esperanza. Señor Feijóo, teño toda a esperanza do mundo porque sei que o van a votar deste país con B e cos votos democráticamente, porque as súas políticas, como dio o informe FOESA, matan e empobrecen, e nos están dicindo que son as políticas do Partido Popular as que están facendo a xente cada día máis pobre, e vostede, na mentras, minte.